universo Krevinsky, porque a película o que fai é crear un universo visual irónico que ten moito que ver coa nosa tradición, que ten moito que ver coa máxia dos libros de Cunqueiro, por exemplo, e que conecta tamén un pouco co cine psicodélico dos anos 60. En algún momento me recorda as películas que se facían pois eso, nos anos 70, os Beatles, esa estética onírica. A verdade é que eu a recomendo absolutamente. Foi para nós non houve moito que pensar á hora de apoiala. Estamos moi orgullosos de que teña os premios que tivo, tamén estamos orgullosos dos premios que levou Luís e tamén dos 2 premios que levou esta película, a mellor guión novel, non? E o Signis, non? Polo tanto, pois os meus parabéns e vamos a seguir traballando no audiovisual porque é un dos pilares da nosa cultura. Temos a música, temos o audiovisual, temos a literatura e por iso que temos que seguir traballando neso. A Cidade da Cultura está a vosa disposición o tema relacionado co audiovisual en todo aquilo que poida ser compatible. Por lo tanto, moitas grazas a todos e gracias por invitarme aquí. Non sei se habrá alguna pregunta para eles. Sí. Bueno, pouca cousa, verdad? Bueno, pero esa é a intención un pouco de cooperativa artística, non? Que temos, que todos facemos un pouco de todos, porque tamén quixemos salvaguardar un pouco o produto que en ocasións o vimos un pouco frágil de persoas alleas, non? Nós sentimos o proxecto, Miguel e eu como creadores do principio, despois Luís e Farruco entenderon ben o proxecto e introducíronse en produción e como actores tamén, e sentimos a necesidade de que non entrara ninguén alleo como un elefante nunha cacharrería, para estropear algo que estaba feito dunha forma moi bonita, non moi sincera. Esa pregunta que facías ti tamén, Macarrón, tipo que é director de arte en Madrid das películas de Fesser, que fóramos falar con ele ao principio, logo non pudo estar nesta, e tamén preguntaba quen é o guionista, dixemos nosotros, e quen é o protagonista. Bueno, soy yo uno de ellos, tal. ¿Y quién dirige? Dice, dirijo yo. Y el tipo dice, bueno, ¿pero quién produce? Bueno, también nosotros. Entonces yo digo, joder, pero sois como los hermanos Coen. Dicen, sí, pero bueno, versión gallega, que sería Coren, los hermanos Coren. E ainda botamos unhas risas aquel día, vamos. Pero sí, de aí, despois xa co apoio fundamental de Circocine para producir e para hasta aquí, pois esa onda da cooperativa que fala aquí, que non? Moi ben. De Málaga para aquí, incrementouse o número de copias que tiñades pensado estrear? Sí, a verdade é que sí, un par delas máis saliron a mesma Málaga. Sí, que como tamén nos colleu agora precipitadamente, estrearase a seguinte semana en vez do 8 ou 15, e Valencia tamén saliron a partir de aí. E esperamos que aínda teña un pouquiño máis de repercusión o premio. Saliu tamén algún festival, por exemplo, en Francia, xa está confirmado o Festival de Toulouse, probablemente Marsella, non? Marsella, sí. E tamén probable distribución desta película en Francia, que xa nos dixeron que ao público francés que lles pode gustar moito, non sei que. Non está confirmado, pero avanzouse moito con Francia. Tamén contactos con Alemania e con Rusia tamén. De feito, nós xa tiñamos firmado anteriormente unha pequena distribución con Corea e Xapón, despois de ir ao Festival de Corea. E este que comenta Miguel do Festival de Toulouse, veu todo, primeiro foi a ver a película, entonces nos comentou, queríamos levar esta película ao festival, despois pola noite veu o concerto da banda Krevinsky, e xa me dixo, bueno, igual había que levar un pouco máis, igual hai que levar o universo inteiro, vamos a botar números e a ver se levamos todo para lá. Querían levar a banda, máis a película para Toulouse. E logo tamén intentaremos mover algunhas copias en digital, na medida do posible, en espacios que non teñan proyección de cine, por exemplo, para mover máis na xeografía galega, sobre todo, porque hai moitos espacios como que están ben dotados, auditorios, casas de cultura, etc., pero que non teñen proyecto de cine para proyectar en 35, pero a copia en digital igual se pode mover en semanas sucesivas noutros espacios máis pequenos para que Krevinsky chegue ao máis sitio posible, non? Ao máis lugares posible. Aquí en Galicia en 8 e logo temos 5 fora.
en Madrid, Barcelona, Valencia, Málaga e Xerona. Gerona, sí. Gerona, sí. E están outros en marcha. Alicante tamén. E agora a ver se aumentamos que a segunda semana, se poden aumentar Sí, máis fora. Principalmente a dificultade foi, nós estábamos nun dilema fai 20 días, que foi que as salas nos decían que tiñamos que doblar a película. O sea, era a condición para poder salir pois con 30, 35 copias, pedíanos doblar a película. Claro, nós, evidentemente, calquera que vexo Skrebinski doblado, pois pode ser Un desastre. un desastre, ¿no? Entonces, probablemente, non sei se é un erro ou un acerto, pero nós seguimos confiando no que fixemos desde o principio, confiamos na versión original, nos nosos principios de como facer as cousas e apostamos probablemente por non ter unha saída comercial como debería de ser ou como nos esperábamos ao comezo, pero bueno, preferimos ter 15 copias moi coidadas e non 35 estropeadas, non? Se podería decir. Que é unha filosofía, bueno, que probablemente a nivel económico nos afecte porque tenemos menos posibilidades de ingresar a nivel de taquilla, pero bueno, pensamos que é un paso máis, é un escalón que hai que dar, que ten que quedar feito así para en sucesivas películas poder chegar de outra maneira ás salas, non? Sí, o proceso desta peli foi con moito esforzo e moito criterio desde o principio e non digamos que hai que chegar hasta o final con ese esforzo e con esa fidelidade á película, unha película con 5 idiomas. É unha película moi visual, que tampouco se fala moito, donde os subtítulos non van ser un problema porque non son moitos, pero claro, a banda sonora da peli son esas linguas tamén, o inglés de Tosar, o alemán dos nazis, o noso medio galego-ruso, o castelán que hai, incluso o linguaxe da vaca co faro, e a vaca fai eso está sempre aí tamén presente. Que vas doblar a vaca tamén, o castelán? Non pode ser. Doblar a vaca. O inglés, como sería o inglés, a vaca? Daí que sea a versión original e que teña, bueno, un pouco máis de dificultade na distribución, pero máis interesante para o espectador, creo. Menos copias, máis cuidadas. Podes precisar un pouco en que se basa este universo máxico de fantasía de onde ven o nome tamén dos Skrebinski? Sí. Skrebinski, a palabra etimolóxicamente ven de creva, que creva é o que o mar escupe, e tamén esculpe, non? Tamén lle dá unha forma, un color, color e forma que tamén utilizamos para a estética da película, un pouco, non? Así de gastado polo mar, moi vivo, pero gastado polo mar. Etimolóxicamente, esa é a raíz da palabra, pero despois, Skrebinski tamén utilizamos o, bueno, fixemos a coña do ruso, porque realmente os Skrebinski son fillos de ruso e galega, co cal o apelido ven do pai, co cal Skrebinski. Entón xogamos que a parte galega a creva e a parte da terminación rusa Skrebinski. Exactamente, ven de aí. E a partir de aí, bueno, é que xa é mellor velas nos cines, pero bueno. Pero cando se fala do universo máxico, que quixeron? No, chamámoslle realismo fantasioso por matizar un pouco, entón, porque os propios Skrebinski tamén son dúas crevas que o mar tamén botou á costa, porque dunha crecida de auga na súa aldea, eles están nunha cabañiña, van polo río abaixo, sálvanse porque están nunha cabañiña de madeira, nun castiñeiro, van río abaixo, van ao mar, e do mar, o mar botas á costa como se foran dúas crevas. Eles, a partir de como son pequenos, empezan a buscar crevas, non teñen capacidade máis, entón todos os obxectos que chegan, esas crevas, que a veces son acordeóns, a veces son troncos de madeira, ou son todas esas crevas, eles se interpretan a súa maneira, pero non como a xente conoce o uso, senón, pois un acordeón eles non saben que é un instrumento musical, e acaban usando de fuelle para avivar o lume. Crean a enerxía, iso é a enerxía ólica, porque o fuelle vai cunha corda vai ás olas do mar, e cada ola do mar move esa corda, unha boia, e genera un movimento oscilante que é o que move despois na casa o fuelle, sabes? Inventan enerxía eólica, sin querer. Despois xogan ca eólica, porque aparece unha hélice dun avión nazi, eles collen a hélice tamén sin saber para que van usala,
acaba sendo útil para poñerlo no teito da casa sin ter concesión da Xunta para montar eso ni nada, pero montan o primeiro eólico tamén para avivar o lume. Eles están sempre preocupados de esa idea do calor familiar, que eles viven ca súa vaca, a vaca vive debaixo como eran nas casas tradicionais, eles dormen arriba, a idea de sempre o calor, o alimento, a supervivencia, son do Rómulo e Remo en vez de con loba, con vaca, non? E daí empezan a generar todo o seu... Hasta aquí podo ler, vale? Porque despois precipítase xa a outras cousas da película. Se acaso dicir que todo isto vai nun contexto de cine bélico, hai un submarino americano que está facendo unha prospección para ver onde se vai facer o desembarco dos aliados. Hai uns nazis que están en Galicia extraendo wolframio. Vale, e eso despois tamén, esos desencontros entre uns e outros, é a parte fundamental do guión da película. E Luis, que pinta Torres? Non, pasaba por aquí. Que fago aquí? Chamaronme e dixeron, mantení a Cidade da Cultura que hai unha movida. No, eu estou como actor, basicamente como produtor. Bueno, empecé como actor nesta película, así, pois a través de Enrique, de Miguel e tal, cando ainda andaban así pergeñando un pouco o proxecto. Entón, ofreceronme o papel de Anderson e tal, pero bueno, isto estouche falando de casi cando ainda non había nin versión de guión, estaba ainda así unha fase seminal, ou como se dice? No, seminal soa mal. Hai que Seminal, sino un calquera. pouco... No, e despois, pois... Fase brote verde. Sí, cando era brote verde. Entón, despois, bueno, foi evolucionando así o proxecto e finalmente pois acabamos entrando con Circocine a coproducir, xa Farruco tamén estaba como actor, entón, bueno, aí fomos sumando esforzos para poder sacar a película adiante, porque, como dicía Miguel, era un proxecto, bueno, como dicía Enrique, era un proxecto no que era difícil admitir que entrara algunha outra produtora, incluso máis grande, pero, claro, impoñendo criterios e cousas, non? Sobre todo polo que están falando, que ese universo tan especial, tan krevinskiano, tan surrealismo fantasioso, é ás veces difícil de entender ou de facer entender a xente que non está moi directamente implicada no proxecto, ou polo menos que non ten as bases ou os pousos así como para comprender realmente de que se está falando, non? Porque hai que dicir que, claro, o guión de Krevinsky, bueno, é o guión que aparece na película, os personaxes protagonistas falan pouco, falan con monosílabos, con esa linguaxe medio inventada entre galego, ruso e vacuno, non? E iso non é precisamente algo sinxelo de explicar, non? Cando vas a un briefing destes de produción, non? Pois falar cun estudio así grande ou cunha compañía grande, claro, normalmente o que dirán é que, bueno, que estes protagonistas falan pouco, que parecen, son mudos, o que pasa e tal. Seguramente quererían que falaran máis, seguramente quererían que a proposta fose diferente, eu que sei, historias. E o tema da dobraxe, por exemplo, quero dicir, manter a película en 5 linguas diferentes, seguir con ese empeño de exhibición en versión original, seguramente se estiveramos con unha produción ou cun asociado así máis grande sería máis complicado a hora de negociar. Bueno, aparte de comentar que para min aquí na película Luis tamén fai un papel, bueno, que se sale un pouquillo do estereotipo no que está últimamente enmarcado, fai unha comedia, un papel cómico que nós conocemos porque leva traballando anos en teatro, colaborando na Sala NASA, bueno, nós conocémonos de todo este mundo, e creo que aquí tamén é un contrapunto moi bonito, fai un comandante aí estereotipado, americano, fora un pouco dos seus límites, e creo que é moi chulo o tema este.